que pedimos son 8 horas de traballo, son un soldo fixo a final de mes, son vacación, son que paguen os descansos obligatorios, temos unha hora de descanso obligatorio, xa só pedimos que nos paguen media hora, e un par de cousas máis que son cousas totalmente normal que calquer traballador normal de calquer empresa o ten. Si vos non tedes dereitos, os traballadores que están no régimen general tampouco teñen moitos máis, O que pasa é que o ser humano ten unha capacidade de la hostia para adaptarse á situación. E ao final pensaremos que vivimos de puta madre cando estamos machacados en vida. Porque os ritmos de producción xa os mirades. Desde que levo, do pouco tempo que levo, xa subiu a cadena, empezamos traballando a 450 mitades por hora e agora estamos traballando a máis de 720. Iso é incrementar moitísimo o nivel de traballo e o soldo que gañamos non incrementou da mesma maneira. Estamos gañando menos que estábamos gañando cando comecei. Descendeu o soldo máis ou menos en 200 euros e nosotros estamos traballando moitísimo máis. Meten novos compañeiros de 110 máis ou menos traballadores que somos na sala de despiece, hai unha media de 35-40 persoas sempre de baixa, por culpa de túnel carpiano, por culpa de nervio cubital, por culpa de codo de tenista, por culpa de lesiones no hombro tamén, e iso non se pode aguantar. Non temos vacacións, temos vacacións que podemos pedir disfrutadas, pero non pagadas. Podemos pedir unha semana en inverno e 15 días no verán, pero durante ese tempo tenemos que pagar a cuota social, que son 50 euros ao mes igualmente, temos que pagar o autónomo, que son 270 euros prácticamente o mes, ainda por riba ter que coller vacacións, porque o ritmo de traballo obligache a coller unhas vacacións por lo menos unha vez ao ano, tens que seguir pagando e tens que perder diñeiro, non só deixar de gañar, sino que gastar diñeiro para poder estar descansando na casa. A idea da folga surde porque levamos moitísimos anos aguantando a presión e cada vez máis presión. Agora, o último que fixeron, o detonante, foi os despidos. Cambiamos o encargado da sala de despiece, cambiou, empezou cunha dinámica demasiado forte, empezou a sancionar, hubo un mes no que estuvo máis da metade de plantilla sancionada por culpa de minudeces como chegar tarde ao descanso, outras cosas inventadas como que insultos a encargados, falamos de sanción de 600 euros, pero non sancións de empleo soldo, senón tes que ir a traballar obligatoriamente e aínda por riba descontacho despois do soldo. O detonante total foi os dous despidos que hubo de persoas que non lle tebló a man de votar a persoas que levaban oito anos na empresa e outro 4. Que non, o único que pedimos son cousas normales, son 8 horas de traballo, son un sueldo fixo. Nos ao final de mes non sabemos canto vamos a cobrar, porque o traballo depende, se facemos moito traballo poñenos os precio da hora, a hora de cadena está a precio de hora, son 10,70 euros a hora brutos, que de aí hai que descontar o autónomo, hai que descontar o IRPF, hai que descontar a cuota social, que ao final queda en menos de 8 euros. Hai que incluir as vacacións e hai que incluir as pagas extras, xa que nós non temos nada disso. Eso é insoportable. Agora, como protestamos, porque era moito traballo, porque a xente non aguantaba e estaba incrementando moitísimo as baixas, o que fixeron foi coller máis autónomos. A eles os autónomos non lle supón gasto. Dalle o mesmo ter 10 que ter 100, porque o autónomo temos que pagalo nosotros e os nosos gastos temos que pagalo nos.